Bríxida, Cristina e Sofía, 3 mulleres, 2 delas traballadoras, outra estudando unha oposición con moitas ganas de vivir, moitos elementos en común, pero sobre todo padecen endometriose. Que é a endometriose? A endometriose é unha enfermedade que afecta ao útero das mulleres e que se pode expandir por outros órganos internos. Bríxida, ese episodio forte de infección pélvica foi o teu inicio, digamos, non? Foi o inicio de poñerlle nome á dor que eu sentía a diario. Antes e un despois, porque poñerlle nome á enfermidade que padezco foi moi importante, porque parece que o que non ten nome non se coñece. Sofía, ti tes 26 anos, moi nova, e a que idade cho diagnosticaron? Os 21, pero os síntomas dende a primeira menstruación, dende os 11 anos. Moita dor e, sobre todo, lembro a miña primeira visita a urxencias e a primeira vez que me dixeron que era normal. Si a partir de aí, pois, moitos episodios de moita dor, moitas consultas, bueno, a xinecoloxía, etcétera, sempre a mesma resposta, que todo estaba ben e que, bueno, que era normal. De consulta en consulta, que si tiña que ir a uroloxía, que si tiña que ir a facer unha ecografía porque podía ser horrible, si fose o endocrino, si que tiña que baixar de peso e facer máis exercicio. Era como un cúmulo de cousas. Nun principio mesmo chegaran a pensar os facultativos que tiñas un tumor. Sí, cando cheguei a urxencias e o primeiro que me fixeron foi unha placa, non sabían de que se trataba, entón dixéronme que necesitaban facer máis probas porque realmente que non sabían que había aí unha masa corpuscular, pero que non sabían poñerlle o nome. Chegaras a 42 graus de febre, non? Sí, así foi unha infección pélvica moi forte e aí foi cando xa tuven que acudir directamente a urxencias e foi cando se lle puxo o nome á miña dor. Creo que tamén te liberou dunha situación anterior na que estiveran a punto de abrirte, non? Sí, porque eu xa tiña preparado o preoperatorio porque decían, bueno, vamos a abrir e a ver que nos atopamos, pero esta xinecóloga dixo, non, vamos a facer primeiro unha resonancia magnética e aí veremos. Nada, o resultado chegou o día 20 de febreiro de 2020 e ela puxolle nome. Un nome que eu descoñecía ata o momento e nunca ninguén antes me falase de endometriose. Sorprende, pero desgraciadamente tamén é un punto en común, o de ese diagnóstico tardar en determinar onde tendes o problema. Sí, eu tardei 22 anos en saber o que me pasaba. Polo momento a endometriose non ten solución, non ten cura. É dicir, podemos ir aminorando a dor, pero non ten cura. Desde a asociación o que pretendemos é divulgar a endometriose e que as mulleres teñan como un punto de referencia onde expresar, pois, digamos, o seu malestar e que se sintan apoiadas, que non se sintan solas, que teñan con quen falar e, sobre todo, que teñan con quen falar con mulleres que están padecendo o mesmo que elas. Un pouco tamén, pois, abrirlle o camiño por onde tirar e orientalas un pouco.